O voto á CIGA é o voto pola democracia máis directa, porque representa un modelo sindical próximo ao profesorado plural e participativo. Presentámonos a estas eleccións cun balance altamente positivo do noso traballo e con logros importantes. A CIGA Ensino tivo un papel fundamental en toda a conflictividade problemática dada no ensino durante estes anos. A nosa acción foi constante, precedida da análise correspondente e das propostas ou alternativas máis acaídas e apoiadas polo profesorado. Conseguimos que este secundase moi maioritariamente as folgas e manifestacións convocadas exclusivamente pola CIGA Ensino, reivindicando o restablecemento da xornada reducida de xuño a setembro nos centros de infantil e primaria, pese á desconvocatoria e boicot do resto das organizacións sindicais, para conseguir un bacharelato máis compensado, laico e de calidade e por un currículo da ESO máis equilibrado, que comportou maior carga lectiva para algunhas materias. Así mesmo, levamos un ano combatendo a política lingüística do PP con movilizacións masivas, entre as que destaca a exitosa folga do 21 de xaneiro e diferentes accións que desde a CIGA Ensino e a plataforma Queremos Galego, da que fomos promotores, realizamos en resposta ás agresións á lingua galega que a Consellería lle está infrinxindo. O voto a CIGA Ensino é o compromiso con o noso idioma e o maior apoio que pode recibir o profesorado que imparte as súas aulas en lingua galega. Levamos a cabo e promovemos diferentes campañas en defensa do ensino público e en contra da privatización, en defensa da calidade do ensino e mellora das condicións de traballo, baseada na reducción horaria para os maiores de 55 anos, na dotación de persoal administrativo nos centros de infantil e primaria, na reducción do fracaso escolar, na reducción das ratios, na consecución do dereito indefinido a podermonos xubilar anticipadamente ou na defensa dunha lei galega de educación e un estatuto galego do profesorado. Resolvemos numerosas xestións tanto colectivas como individuais e gañamos diversas sentenzas xudiciais. O voto a CIGA Ensino é o voto do compromiso coa defensa dun ensino público de calidade e é tamén un valor seguro contra a privatización do sistema educativo. Asinamos importantes acordos, como o que supuxo o incremento de 150 euros lineais para todo o profesorado, ou a consecución das pagas extras completas. Asinamos tamén o acordo que permitiu a ampliación dos cadros de persoal nos centros de infantil e primaria, incrementándoos en máis de 1000 docentes, e que trouxo consigo a reducción do horario lectivo deste profesorado de 25 a 21 horas, ou a dotación de un docente máis por cada 3 unidades de infantil. Asinamos, así mesmo, o acordo de itinerantes, que introduciu melloras substanciais nas condicións de traballo deste profesorado. Pola contra, non asinamos, senón que denunciamos, combatemos e rexeitamos aqueles acordos que nada beneficiaban a calidade do ensino, nin avanzaban na mellora das condicións de traballo do profesorado, como o acordo para suprimir a xornada única ou o acordo para reagrupar alumnado de diferentes cursos, ciclos e etapas. Grazas á intervención da CIGA Ensino, o profesorado interino puido ver recoñecidos os trienios traballados e o profesorado sustituto puido percibir o pagamento das vacacións con 5 meses e medio traballados. Conseguimos avances importantes na conciliación da vida familiar e laboral e na ampliación das licenzas e permisos, como a consecución de 4 días de asuntos propios pro profesorado. Coa colaboración dos equipos de normalización lingüística, acadamos que a coordenación dos mesmos tivese o mesmo recoñecemento que a xefatura de seminario, tanto efectos económicos como administrativos. O voto a CIGA Ensino é a decisión máis firme para combater a contrarreforma laboral, impedir que se aumente a idade para xubilarse e evitar medidas aínda máis regresivas e antisociais, e para facer fronte a unha maioría absoluta do PP que prima o fortalecemento do ensino privado con 259 millóns de euros dos fondos públicos, subvencionando mesmo os centros do Opus Dei que segregan o alumnado por razón de sexo. O apoio a CIGA Ensino é a mellor maneira de combater a política educativa de talante autoritario e antisindical, a desgaliquización levada a cabo mediante a imposición dun decreto de plurilingüismo que supón un atentado contra o noso idioma e o esquecemento das reivindicacións laborais. O voto a CIGA Ensino é o voto necesario para prestixiar a función docente, dotar os centros de máis profesorado e outros profesionais e acadar a reducción das ratios. O voto a CIGA Ensino é o máis eficaz e imprescindível para procurar un sistema educativo galego, inserido na nosa realidade nacional, baseado na equidade e igualdade de oportunidades,
na prevención do fracaso escolar, na xestión democrática dos centros e na revalorización da función pública docente. O voto a Ciga Ensino é o máis eficaz e imprescindível para acadar unha lei do sistema educativo galego que recolla a reducción do alumnado por aula, a xestión democrática dos centros coa conseguinte soberanía do claustro no ámbito pedagóxico, didáctico e laboral profesional, maiores orzamentos para o ensino público, oferta suficiente de prazas nos centros públicos, cunha nova planificación do sistema educativo no medio rural, a dotación e ampliación de persoal da administración e servizos en todos os centros públicos, coidadores e coidadoras e persoal específico non docente ali onde cumpran, a dotación en todos os centros de servizo de comedor, oferta gratuita das actividades extraescolares e dereito ao uso do servizo de comedor por parte do profesorado, o restablecemento da gratuidade dos libros de texto e extensión a todo o material didáctico. Votando a Ciga Ensino, estás defendendo a ampliación dos cadros de persoal dos centros, que sexan amplos e suficientes, que garantan especialistas e orientadores e orientadoras en todos os centros, que eviten así impartir afíns, reforcen a titoría, impidan a mobilidade funcional e xeográfica forzosa e rematen coa provisionalidade, garantan ao mesmo tempo a atención á diversidade. Un máximo de 18 períodos lectivos para todo o profesorado, tanto en infantil e primaria como en secundaria. Unha nova regulamentación da xornada lectiva, a promulgación dunha nova normativa para acollerse a xornada única, na que só sexa necesaria unha participación do 50% dos pais e nais e o voto favorável do 2/3 dos votantes e non estea condicionada polo transporte escolar. O restablecemento da xornada reducida matinal en xuño e setembro, a mellora das nosas retribucións, a restitución dos nosos salarios e das pagas extra, logo do recorte sufrido pola reforma laboral, establecemento dun plan anual que recupere a perda de poder adquisitivo dos últimos anos e dereito á cláusula de revisión salarial. Un sistema retributivo que impida a xerarquización, estratificación e división do profesorado, generalizándose o nivel 26 para todo el. A negociación dun novo acordo retributivo no ensino e o dereito a que o profesorado que sustitúa algún cargo perciba a retribución correspondente ao mesmo e o recoñecemento para todos os efectos administrativos. Votando a Ciga Ensino, estás defendendo o dereito indefinido á xubilación voluntaria aos 60 anos ou con 30 anos de servizo co 100% das retribucións. Estás defendendo a estabilidade no posto de traballo para o profesorado interino e un acceso diferenciado para o profesorado que prestou servizos á administración. A formación permanente do profesorado gratuita para todos e todas as docentes e dentro do horario lectivo, dereito para todo o profesorado tamén de ter unha licenza de estudos ao longo de toda a súa vida profesional, a elaboración dun cadro de entidades profesionais dos docentes e o recoñecemento das mesmos para todos os efectos legais, a modificación do actual sistema de promoción interna do profesorado tendo como meta a creación dun corpo único de ensinantes, unha nova ordenación da orientación escolar, dotación de orientadores e orientadoras en todos os centros e comarcalización dos equipos específicos. A elaboración e posta en marcha dun plano de medidas de prevención e reducción do fracaso escolar. A activación dun plano integral de convivencia escolar coas medidas e recursos necesarios. A oferta da formación ocupacional e continua nos CIES, incluindo esas horas no horario xeral do centro para os efectos de fixar os cadros de persoal, e a creación de ofertas públicas amplas de emprego para dotar de profesorado suficiente aos centros para crear emprego e mellorar, en definitiva, a calidade do ensino. O día 2 de decembro agardamos que o conxunto do profesorado galego apoie co seu voto a Ciga Ensino.